A Garda Civil desarticulou un grupo criminal dedicado ao tráfico de sustancias estupefacientes e desmantelou tres puntos de venda deste tipo de sustancias no Barbanza. Na operación denominada Masa foron detidas sete persoas, parte delas na comarca. O Grupo de Información da Garda Civil a Comandancia da Coruña en colaboración coa área de investigación do posto principal de Boiro, a Unidade de Seguridade Cidadá e o Grupo Cinolóxico da Garda Civil da Comandancia da Coruña desarticulou un grupo criminal especializado no tráfico de sustancias estupefacientes. Desmantelou tres puntos de venda das mencionadas sustancias e detivo sete persoas na fase de explotación da Operación Masa. A citada operación encadrada no Plan Integral de Control de Armas de Fogo iniciouse por mor de ter coñecementos compoñentes do grupo dunha persoa na localidade de Rianxo que supostamente portaba e exhibía armas de fogo carecendo da pertinente licencia. Dita a persoa fora detida en outubro do 2018 por feitos da mesma índole, achando a Garda Civil, no transcurso do rexistro no seu domicilio unha arma longa cinco armas de aire comprimido modificadas e unha plantación indoor de cannabis, así como diversas cantidades de outras sustancias estupefacientes. No transcurso da mencionada operación, os componentes do GIT solicitaron información que relacionaba a esta persoa co tráfico e venda de sustancias estupefacientes, conformando, xunto a outras seis persoas, un grupo criminal dedicado a esta actividade nas localidades de Rianxo, Ribeira, Vila Nova de Arousa e Vila García. Este grupo parcialmente xerarquizado estaba composto por un veciño de Vila García, supostamente o responsable da distribución de sustancias estupefacientes. Dous veciños de Vila Nova, presuntamente responsables do transporte das mesmas. Dous veciños de Rianxo, encargados supostamente da recepción, distribución aos puntos de venda e xestión dos dous puntos de venda da localidade. Un veciño de Rianxo, presuntamente encargado da venda a pequena escala na localidade, é unha veciña de Ribeira supostamente encargada da xestión do punto de venda de Ribeira. Unha vez obtidas as evidencias da posible comisión de ilícitos e a localización dos imobles presuntamente utilizados para a venda e distribución de sustancias, a Garda Civil solicitou a autoridade judicial unha orde de entrada e registro dos mesmos. Tras sote as correspondentes autorizacións, os componentes do GIT procederon á explotación solicitando a colaboración dos componentes da USECI, para a realización dos mencionados rexistros, achando durante os mesmos diversas cantidades de sustancias estupefacientes, gran cantidade de diñeiro en metálico, diversos útiles para manipulación e distribución de sustancias e diversos dispositivos electrónicos. O balance final da operación saldouse coa detención de sete persoas como presuntos autores dun delito de pertenza a grupo criminal, un delito contra a saúde pública, incautación de 243 gramos de heroína, 285 con 49 gramos de cocaína, 414 con 52 gramos de hachís, 231 gramos de cannabis, diversos objetos para distribución e venda de sustancias estupefacientes, diversos dispositivos electrónicos, dous vehículos e o desmantelamento de dous puntos de venda de sustancias estupefacientes na localidade de Rianxo e unha localidade de Ribeira. Os detidos, xunto coas actuacións realizadas e efectos incautados, foron postos ao dispor do Sulgado de Instrucción número 2 de Padrón, ditando a autoridade judicial o ingreso en prisión de cinco dos detidos.